O alcalde Adolfo Muiños agarda pola chamada da Consellería de Política Social para trasladarlle de novo a súa proposta de crear un centro de día de xestión pública na localidade. O rexedor insistiu na vontade do Concello en poñer á súa disposición o Pazo de Rianxiño, mercado para ese fin. Volveremos a xuntar para amosarlle a vontade do Concello de poñer nas súas mans ese equipamento para o que así desexe, para sexa centro de día, sexa un centro de día con mini residencia, sexa un equipamento social alrededor do que son as políticas de dependencia, que sexa a vontade da Consellería de dispoñer neste sitio. Pero o que si ten claro o rexedor é que este equipamento debe ser público. Iso sí, a proposta evidentemente que nos levamos é que xa que Rianxo compra o equipamento, pon sobre a mesa un equipamento de maneira absolutamente gratuita, que efectivamente o equipamento sexa destinado a unha actuación pública. O que non pode Rianxo é pagar agora dúas veces, implicarse aínda noutras actuacións que serían gravosas e lesivas para os intereses xa do colectividade de Rianxo. Outra das opcións plantexadas dende o Concello serían uns terreos municipais existentes a carón do Instituto para ubicar ali unha residencia. Unha cesión posible duns terreos municipais públicos, libres de todo tipo de cargas, urbanizables e con todo xa perfectamente preparado para poder acoller, se así o dispuxeran, pois tamén duns terreos para unha residencia de maiores pois no noso Concello. É dicir, nós temos tamén unha parcela abondosa de aproximadamente uns 8.000, 10.000 metros cadrados a carón do Instituto, céntrica, que pode ser susceptible de ser un equipamento de maior calado, incluso que o que é o propio centro de día, que tamén queremos poñer a disposición.